Para o Partido Socialista, o Servizo de Socorristas que puxo en marcha este verán o goberno de Rianxo en Común é a todas luces deficitario, segundo eles, máis para a galería, xa que non garante un servizo integral e axeitado para todas as praias do municipio. De querer manifestar que se está facendo unha contratación dun servicio simplemente para expoñer aos veciños que se están facendo propostas, cando realmente ese servicio é deficitario e lle transmite ao mesmo tempo a veciñanza que en Rianxo temos playas de primeira e playas de segunda. Non hai un criterio de contratación, non hai unha previsión de contratación, xa que ás portas da aprobación dun orzamento este tipo de servicios debía ser licitado, xa que a Xunta, ademais, ten unha subvención de ata 40.000 euros para poder cubrir este servicio, que sería de interés para Rianxo. O Concello de Rianxo non opta por esta decisión, opta por unha contratación menor, con 3 socorristas que non garanten o servicio nas playas de Rianxo. Unha postura que os socialistas non entenden, xa que o actual goberno, cando estaba na oposición, sempre se mostrou moi crítico con este tipo de contratacións. E ademais é de especial relevancia a crítica que fixo Rianxo en Común en 2020, cando o anterior goberno fixo este tipo de contratacións, foron moi duros nas súas críticas en aquel momento, alegando as situacións que vemos agora, falta de material, falta de desfibrilador, falta dunha caseta de atención, falta de material en xeral para facer boas atencións. Entón, esas críticas entendemos que deben de ser tiras en conta tamén por a veciñanza e reprochar tamén a este goberno que garanta que o servicio de socorristas se implante en todas as playas. Eso é o que denunciamos os socialistas de Rianxo. Queremos que o servicio de socorrismo se implante en todas as playas de Rianxo, porque eso sería realmente velar polos intereses dos rianxeiros e das rianxeiras.